Igualdade e débeda, estes foron os eixos nos que xirou o debate no Parlamento Galego. Unha sesión de control que tamén tocou ao Goberno Central recentemente constituído. O primeiro en tomar a palabra foi o portavoz socialista en materia de feminismo e igualdade. Que vostedes prácticamente se adican exclusivamente a administrar o que isben doutras administracións, como por exemplo a partida para conciliación laboral e personal que gestionan un 90% de fondos transferidos a Administración Autonómica o Programa, o programa perdón, de Apoyo a Protección y Apoyo a las Mujeres Víctimas de Violencia de Sino, que el 70% provén de otras Administraciones. Tendo en conta estas tres realidades que acabo de exponer, lle pregunto, que pasos ten dado reais e efectivos o goberno galego nesta legislatura para avanzar en materia de igualdade? Que o desemprego femenino agora mesmo este en mínimos, dende que hai registros. Da igual que o número de mulleres que cotizan a Seguridade Social, cesa un 13% superior hai ao ano 2009, cando estaban vostedes. Da igual que sexamos a segunda comunidade con máis proporción de mulleres entre as profesionais por conta propia, da igual que a fenda salarial en Galicia este por debaixo da media europea, da igual que fagamos un esforcio pioneiro en conciliación eh, a, a educación infantil que vostedes acaban de prometer, a ver se o fan estendelo a toda España, e, polo tanto tamén colaborar en Galicia, da igual que leves a tempo aplicado en Galicia, da igual as casas niño, da igual os bonos concilia, da igual prácticamente todo. O seu Vagase, -e teño que dicirlle así- é eh, votar cando poideron, non antes, a que se estaba encargando destas políticas dentro do seu goberno, deixarnos centos de delincuentes sexuais na rúa, eh, que eso xa é millor non falar. Mentres, dentro do Grupo Nacionalista, centráronse na débeda galega. O Partido Popular tomou unha decisión que ten consecuencias moi graves para este país. Estamos pagando máis por a débeda concretamente até 1.400 millóns de euros máis desde o ano 2012, simplemente porque o Partido Popular decidiu Darlle cartos e ganancia a banca privada. A consecuencia é que triplicaron a débeda mentre estaban recortando en servizos públicos e, ademais, pagamos máis até 1.400 millóns de euros. É impresionante, señor Rueda. Sabe que se endebedou tres veces máis que as comunidades autónomas. 33, ese goberno que vostede defende, 11% media de comunidades autónomas. E se quere ir ao caso de Galicia non chegamos ao nove, polo tanto, menos que a media das comunidades autónomas. Todes iso a vostede é igual, porque hai que intentar vender o invendible, que vostede fixo un pacto que non consiste en nada, que lle falan dun tratamento análogo, non foron capaces de poñer unha cifra como lle puseron a Cataluña, e se ese se vai pagar, e aquí non van facer absolutamente nada, Es trases a medida, señora Pontón, que se fan outros sitios co seu apoio, a Galicia non lle teñen por que convenir.